¿Ahora qué hacemos? ¿Lloramos la muerte de Isabel Carrasco? ¿Cuántos españoles se han suicidado por la calidad de vida que ellos nos dan? Lo que ha pasado con Isabel Carrasco era predecible. No con ella en concreto, sino con casi cualquier político de ahora. Prefiero no comentar, pero el que siembra vientos recoge tempestades. Pues miren, no siento pena por su muerte. ¿Qué queréis que os diga? ...22 minutos sobre las 10 de la noche. Pablo Arangüena, muy buenas noches. Manuel Lago, muy buena noite. Domingo San Pedro, muy buena noite. Julio Sequeiros, muy buenas noches. Fernanda. Carlos Emerich, muy buena noite. Boa noite. Don Francisco Camaño, muy boa noite. Moi boa noite. Ex-ministro de Xustiza nestes momentos, diputado do Partido Socialista, co que temos moitas ganas de falar de moitas cousas, empezando por unha que seguro que coñece moi ben e que ten que ver cun ministro, sucesor de Francisco Camaño, ao frente do Departamento de Xustiza e do Goberno Central, que, en fin, ten contentos a moitos. Esa reforma da Xustiza que hai poucos días chegaba ao Parlamento Galego, imos lembrar un pouco que acontecía nesa sesión calentiña, quentiña estivo ese día. Imos recordalo. Está de acordo o Goberno da Xunta de Galicia ca reforma de Xustiza que pretende suprimir partidos judiciais en lugares que non señan capital de provincia? Diga, sí ou non? Nos vamos a falar con todo o mundo. Vamos a defender, por suposto, un tribunal de instancia en cada cidade galega e vamos a defender o mantemento da actividade judicial en función dos criterios que se poñen na lei. E, por suposto, lle vamos a pedir tamén ao Ministerio, cousa moi importante, que ten que ver todas estas medidas acompañadas dunha memoria económica, que non a ten o anteproxecto, que isto vai valer cartos, que, por suposto, as cousas para que funcionen ben teñen que ter a súa dotación orzamentaria e a votamos de menos no anteproxecto, non existe memoria económica, ten que existir. Tamén diremos que Vigo ten que ter o seu tribunal de instancia, igual que o ten que ter Santiago, igual que o ten que ter Ferrol. Comprendo que se poñen nerviosos, porque resulta que estamos dicindo o mesmo que dicía o señor Camaño e ora non é capaz nin de decirlo, teñen que ocultalo e teñen que dicir que non o dixo. Pero resulta que coincidimos en eso exactamente. Vaya modelo de hipocresía. Vaya modelo de hipocresía. Un tribunal de instancia en cada partido judicial, hasta o punto que a lei, o proxecto, se o lei, prevé que donde haya un só xuiz, haberá un tribunal de instancia formado por un subxuiz, en espera de que poida haber no futuro máis. Isto non o digo eu, o di o boletín do Congreso dos Deputados. Polo tanto, non confunda vostede a ciudadanía e, peor, non xogue ca honra das persoas, non xo von a permitir. Eu son responsable dos tribunais de instancias, unha boa idea. Vostede e Gallardón serán responsables de suprimir os partidos judiciais en España e en Galicia. Lle deixarei aquí o seu propio informe que agora nega, que ora renega, que ora diga que non existe. Moitas gracias. Alfonso Rueda, dicindo que o que eles plantexan é semellante ao que plantexaba vostede cando estivo ao frente do Ministerio de Xustiza, é así? Pois non é así, e polo tanto agradezo ter novamente a oportunidade de poder desmentilo. Eu nunca acostumo, desde que deixei a carteira de Xustiza, de falar destes temas, por pura prudencia, digamos, política e respeto ás institucións, pero si non estou disposto a soportar que se utilice o meu nome para facer de parapeto frente a unha ocurrencia do ministro Gallardón cando se queda o goberno de Galicia sin elementos defensivos, é dicir, utilizar o pretexto do que o dixo, o fixo ou intentou facer o ministro anterior, porque non saben como reaccionar dende Galicia, que é a súa obrigación e o seu traballo en defensa das vilas e dos partidos judiciais, frente á imposición que lles ven desde Madrid. Nos aprobamos, como moi ben se vía nesas imágenes, e non só foi dito o intentamos e non o fixemos, non, levámolo non como anteproxecto, como proxecto de lei ao Congreso dos Diputados, o teño aquí. E por se hai algunha dúbida, von volver a ler o primeiro artigo, literalmente, dese proxecto. E, por certo, pasou á mesa do Consello de Ministros, polo tanto, foi informado por unanimidade polo Consello Xeral do Poder Xudicial, polo Consello Xeral da Avogacía Española, que tamén o tivo diante, e polas diversas asociacións judiciais. Este informe ten o reparo até agora de todos estes colectivos, veremos o que di o Consello Xeral. Moi brevemente, o primeiro artigo di literalmente así: se modifica el artículo 84 de la Ley Orgánica del Poder Judicial, que queda redactado como sigue. En cada partido judicial con sede en su capital, del que tomará su nombre, existirá un tribunal de instancia. Dito de xeito moi claro, un partido judicial como Muros que ten dous xulgados, pois en vez de ter o xulgado número 1 e o número 2, terá un tribunal de instancia constituído por dous xuíces. Por qué? Porque se mañán fai falla un xuiz, non hai que crear, como agora, un novo xulgado. Nómbrase o xuiz número 3 do Tribunal de Muros, ou se fai falta un secretario, nómbrase o secretario, se fai falta un reforzo de funcionarios, se poñen.
hoxe ca legislación vixente en materia de xustiza, se fai falla poñer un novo xuiz ou un novo secretario, hai que crear un novo xulgado. Con respecto ao que propón Gallardón, que efectivamente propón a supresión dos partidos judiciais, baixo o seu punto de vista, que vai supor para a xustiza, para o funcionamento desa xustiza? Primeiro, outra forma, nesta línea que sigue o Partido Popular de alonxar a xustiza do cidadán, primeiro suba as tasas e establece unha barreira económica, despois establece outro tipo de eivas para non achegarse á xustiza e a máis importante é alonxala do domicilio, que é outra forma de encarecela. Por diversas razóns. Primeira, porque se eu teño un xuízo en Ourense ás 9 da mañán e son do límite da provincia, terei que ir o día anterior a dormir. Ou terá que ir ao meu abogado ou terá que ir ao meu procurador. E esos gastos bonos a ter que abonar eu como cidadán. Pero non somente se produce unha recarga, digamos, dos gastos que teñen que sufrir os cidadáns, sino cousas que se están estudiadas no sistema de xustiza que o Ministerio ten riba da mesa. Por exemplo, facer un levantamento de cadáver na provincia de Badaxoz, se solamente estivese na capital de provincia, nunha provincia de tal extensión, pois chegaría probablemente o xuiz a facelo 4 horas despois e o morto tería que estar agardando a que chegara. Facer unha asistencia xurídica a un detenido nun cuartel da Guardia Civil en algunhas provincias de España se está centralizado todo o aparato de xustiza e, por tanto, os abogados van a vivir no entorno dos xulgados e nas cidades, será moi difícil porque tardará en chegar o abogado pois 4, 5, 6 horas dependendo do movimento. Alguén non pensou en todo isto, que son datos contrastados e que están sobre riba da mesa do Ministerio a disposición. Por que cree que o pon en marcha, o que o propón Gallardón? Cal é a razón? Porque parece que o que se está contando ten bastante sentido común. Por que se propón isto? Pois que Gallardón levou adiante unha serie de reformas que polemizaron bastante con algúns sectores da xustiza, non só progresistas, sino tamén de dereitas. E hai unha bella pretensión de algún sector da xustiza que como acaban a oposición como xuíces moi tarde, non queren vivir en vilas. E entón, xa hoxe, en troques de vivir no lugar onde está a cabeceira do partido judicial, acostumbran a vivir na capital de provincia. E entón coden o coche todas as mañáns, e dende Ourense ou dende a Coruña se achegan, se que está unha hora e media de viaxe ao xulgado no que imparte xustiza e volve, porque ali na cidade pois ten a escola dos fillos, traballa a súa muller. Esta é a razón de fondo, pero cree que esta é a razón de fondo para propoñer unha reforma da xustiza desta envergadura? No, explico. Eu creo que sempre existiu unha presión sobre o Ministerio para que estes gastos de desplazamento se abonasen por parte do Ministerio de Xustiza estes xuíces. E sempre se lles dixo que eles son titulares dun partido judicial determinado e se obriga a residir nese partido judicial. Se lle quito a residencia porque levo a todos os xulgados para a capital de provincia, lles estón dando algo, lles estón ofrecendo algo, compensando algo e, por lo tanto, intento parar algunhas das críticas severas que estón tendo como consecuencia da reforma da Lei Orgánica do Poder Judicial ou de outro tipo de reformas que se teñen en marcha que non gustaron especificamente a magistratura e aos xuíces. É unha das posibilidades que pode estar en xogo. En todo caso, sorpréndeme moitísimo que isto que é anteproxecto poda finalmente prosperar. Que opinión ten de Gallardón? Pois eu estive en 3 días con el cando fui isto que se chama a sucesión ou a entrega dos papeles e tal, e advertínlle, entre outros temas, das necesidades de reforma que estaban riba da mesa e parecime unha persona afable no trato, que iba a levar adiante un traballo responsable dentro do Ministerio de Xustiza, pero a día de hoxe, entre esta reforma, a reforma, na miña opinión, en algúns puntos bastante sorprendente que se quere facer do proceso penal, con 3 instructores que non entenderei, xurídicamente non o podo entender, pero sobre todo, a volta atrás en materias como aborto, ou que España volva a ter cadena perpetua cando foi suprimida en 1887, que estaba no Código Penal Militar, foi a última vez que a tuvemos, esa marcha atrás pareceme algo impropio dunha persona da nosa era, é dicir, que vive, pode ser máis conservador ou menos conservador, pero que vive na España do século XXI cos problemas que ten a sociedade española do século XXI. Se vostede seguirá no Ministerio de Xustiza, que reforma estaría cometendo nestes intres? Pois estaría aprobada seguramente a de Tribunal de Instancia e eu que estaría facendo era adaptar a oficina xudicial precisamente a esta figura do Tribunal de Instancia. Lembrarán que xa habendo crisis conseguira, cando me nombraron Ministro de Xustiza, un apoio especial de 600 millóns de euros para ir informatizando o sistema judicial español.
E, bueno, deronse moitísimos pasos dende aquela. Pasáramos o sistema de notificacións electrónico, en vez de facelo por papel, pois pasara de 400.000, dixeron outro día que xa está a nivel de 60 millóns de notificación ano. Bueno, este tipo de avance tecnolóxico, de racionalización da oficina xudicial. Na xustiza non hai algo tan elemental como RPTs, non hai relacións de postos de traballo hoxe en día na administración de xustiza. Para todo eso, se había feito o modelo da oficina xudicial, a primeira de España foi a de Burgos, abrimos a de León, a de Cáceres, a de Guadalaxara, en fin, íbamos capital, e había que industrializar este proceso. E de repente, con o novo ministro, pois ese proceso de industrialización, cuyos costes xa son menores, porque o deseño xa estaba feito e elaborado, pois no Margantes quedou parado. Igual que a idea do xuzgado electrónico, que como sabemos a Audiencia Nacional, que foi o que puxemos nos en marcha, opera sin papel, en prácticamente todas as súas salas. Eso que xa estaba feito e probado e testado, agora era reproducilo no resto do sistema de xustiza, tamén se paralizou. Eu creo que estas son as reformas de avance tecnolóxico, de millora da cercanía e aproximación aos cidadáns que necesita a xustiza española, e non estas contrarreformas de lonxanía do cidadán a xustiza. Bueno, estamos en plena campaña electoral de cara a eses comicios que terán lugar o vindeiro 25 de maio, e como consecuencia desa campaña estaba previsto que hoxe estivera aquí no noso país o que foi seu jefe, o expresidente do goberno, José Luis Rodríguez Zapatero. Onte lembrábamos ese 12 de maio do ano 2011, cando Zapatero compareceu no Congreso dos Deputados e dixo esta famosa frase, xa supoño que para a historia. Al máximo el principio de responsabilidad de un gobernante, que es precisamente gobernar. Voy a seguir ese camino, cueste lo que cueste, y cueste lo que me cueste. Muchas gracias. Que lembranza ten vostede de Zapatero? Pois de Zapatero e dese día. Ese día España se xogou moitísimo. Quero lembrarlle aos que nos estén vendo que ese día salvouse unha votación clave para España co voto de CiU, co nacionalismo catalán, porque o Partido Popular, e non o digo eu, o dixo unha diputada de Coalición Canaria, que tamén tuvo esa discusión e o dixo públicamente, e o reconheceu ela públicamente, ante caer o goberno e salvar España, naquel momento decidiu que era mellor que caera o goberno, que despois xa salvaríamos España, nun exercicio absoluto de irresponsabilidade política. Ao final, insisto, gracias aos nacionalistas salvamos aquel día. Que penso de Zapatero? Pois penso que tiña dúas ideas sustancialmente claras na súa acción política. Unha eran as políticas de igualdade, nunha España que viña crecendo, ese momento no que el colle no 2004 o goberno, e que tiña tamén claro que o debate territorial, así chamado, a cuestión territorial de España, debería poder solucionarse despois da investida do Estatuto de Ibarreche, do chamado Plan Ibarreche, e do que viña de Cataluña, reaccións frente aos gobernos de Aznar, debería ser arranxado en épocas precisamente de bonanza económica, porque canto mellor se pode... Eso foi a primeira época, pero falemos da última época. Sigo, brevemente termino esta e vou a última. E aquí pudo facer algunhas cousas. Primeiro, a política de igualdade a sacou adiante, porque no Partido Socialista hai mulleres. E no Partido Popular tamén, non? Bueno, pero apoio, digo, hai mulleres que presionaron para sacar a lei do matrimonio entre persoas do mismo sexo, para sacar a lei de violencia de xénero, que para os penalistas non era tan fácil de entendermos, desde o punto de vista dos xuristas. Fixeron o seu traballo e creo que foi bo para toda a sociedade española. E no Partido Socialista, en materia territorial, había demasiados varóns, xa me entendo, pero con B, que romperon, por así decirlo, o discurso federal que pretendía nese momento Zapatero e contrarrestaron unha idea de transformación e cambio. Na última etapa é a dun presidente que ten que autorreconvertirse, por decirlo así, con un goberno ante unha crise inesperada, galopante, durísima, que colle a España nunha situación moi problemática, posto que nós seguíamos crecendo un ano e pico despois de que outros xa comenzaran a decrecer, e pensábamos, seguindo o que nos decían os organismos internacionales, que isto iba a ser unha doble, unha V, como moito unha V doble, e polo tanto se fixeron políticas de tipo keynesiano e inversoras, que ao final a crise non foi nin V, desgraciadamente, nin V doble, foi unha U longa, e ainda estamos pero crise. hai quen pensa que ese día Zapatero, en lugar de decir isto e de facer o que fixo a continuación, tería que ter dimitido e convocar eleccións, que o mellor o Partido Socialista tería ido mellor, e o mellor tería a oportunidade de plantexar políticas alternativas ás que empezou a facer Zapatero, que finalmente eran pura austeridade. Probablemente o Partido Socialista lle fora mellor.
a España, despois da imaxe que vimos e na situación na que estábamos, entrar nun proceso electoral de debate e de inestabilidade política como consecuencia dunha dimisión anticipada do presidente do goberno, non sei se sería o mellor. Esa é unha decisión moi difícil que probablemente só se pode adoptar na soedade de quen é presidente do goberno, como estou seguro que o presidente Rajoy ou no seu día o presidente Aznar tiveron que tomar decisións donde se xoga un moito, pero despois de analizalo todo non queda máis que decidir. E aquí o presidente Zapatero tuvo que elegir probablemente entre deixar ao Partido Socialista mellor colocado cada futuro a costa ao mellor dunha inestabilidade que España na situación crítica que se encontraba podía ser mesmo peor para todos. Nesa elección el fixo o que en conciencia considerou máis oportuno, non sei se acertou ou non, o que sí podo decir é que a sociedade española evidente nos pasou unha certa factura por non entender unha enorme contradicción entre manter un discurso, digamos, de esquerda, de potenciación de servicios públicos, de igualación das rendas, de incremento de pensións, etc., etc., e de repente facer, digamos, xustamente o contrario. Eso en política ten un coste e creo que o Partido Socialista o ten pagado. Hai quen cree que Zapatero foi irresponsable na súa acción de goberno e non estou falando do Partido Popular, estou falando de algúns excompañeiros seus de Gabinete de Ministros que pasado o tempo pues cuestionan as decisións que se tomaron o tempo que se tardou en asumir cal era a situación, incluído un exministro de Economía. Efectivamente, hai ese tipo de valoracións. Eu chego, digamos, nun segundo momento ao goberno de Zapatero, xa en plena crisis, por tanto non teño experiencia dentro do Consello de Ministros, pero eu penso que os acontecementos da crise foron demasiado acelerados para todos. Non só caíu o goberno, digamos, e foi Zapatero, miramos o que pasou con Sócrates, con Sarkozy, prácticamente salvo Merkel, porque tiña a máquina europea traballando para ela, puderon salvar, digamos, a súa posición política nas diversas democracias europeas. Por lo tanto, a situación foi crítica e eu non creo que actuara de un xeito responsable. Probablemente non actuou ca claridade de vida e intentou, pensando ou ilusionado en que isto iba a ser unha crise corta, aproveitar a posición que tiña España naquel momento, que era millor económicamente, quero recordar como estaba a débeda pública, por debaixo da media europea, seguíamos creando empleo, cada vez menos, pero non estábamos en cifras de outros países de Europa, e un pouco cego por esos datos, é certo, intentou axustar ese período con inversión pública esperando salir pronto. Ese análise foi fallido, efectivamente. A pregunta é, só o fixo el? É responsable el exclusivamente dese análise? Que organismos internacionales mantiveron esta tesi? Por que agora mesmo Europa, despois das políticas de austeridade, están empezando a recoñecer, e o FMI, que non estuvo tan acertado haber apretado a algúns países de Europa como fixeron? Porque isto lo estamos vendo ahora, e esas decisións non son só de un presidente de goberno, son dunha troika, etcétera, etcétera, dun Banco Europeo. Se pode apuntar a esa filosofía que se mantén dentro deses organismos, pero tamén se pode apuntar o exemplo recurrente destes tempos, o que está acontecendo en Francia, goberno socialdemócrata, que cando chega o elixo plantexa unha saída á crise que finalmente non é quen de levar a cabo, ten que facer xustamente todo o contrario, aplicar un recorte multimillonario e recurrir á austeridade. Claro, eu non estou de acordo co que está facendo Hollande neste momento en Francia, pero tamén quero decir, dito isto, que a situación con España e Francia é ben distinta, e sin embargo tratamos igual. O problema de España, cando ves os últimos informes da Comisión Europea, non é tanto de débeda nin de gasto público como de ingreso. O gran problema do sistema fiscal español é que estamos nun 36-37% de ingresos debidos á presión fiscal que exercemos sobre os cidadáns. E, sin embargo, estamos nun gasto 7 puntos por riba, pero non estamos en un gasto moi superior de gasto público á media europea, estamos na banda de gasto da media europea. Que é o que lle pasa a Francia? Pois Francia ten moitísima máis presión fiscal e ingresos procedentes do seu sistema fiscal, está prácticamente nun 47 e ten 6 puntos de déficit público, por certo, por riba do español, que non pode correxir xa incrementando a recaudación impositiva. Nós creemos que en España, en troques de seguir esta política que está levando a cabo o Partido Popular, había posibilidades para agravar determinado tipo de rentas que non tiveron que parar a crise económica. E moitos cidadáns non son conscientes do gran cambio que se produce con esta crise. Cando un tiña política monetaria e podía devaluar a moneda, quen tiña 100.000 pesetas no banco daquela, no ano 91, e ganaba
outro 100.000 pesetas, os dous perdían un 10% de devaluación, o que tiña 100.000 pesetas e o que ganaba 100.000 pesetas. Agora non. O que ten 1 millón de euros sigue tendo 1 millón de euros. O que traballa por unha serie de cartos sufre unha devaluación doble como consecuencia de regulación do mercado de traballo para soster o 1 millón de euros que sigue tendo o que xa o tiña e a vez ter que facer o axuste por debaixo da situación económica. Decíamos que Francisco Camaño entra no goberno de Zapatero nunha etapa final, pero seguro que ten unha opinión sobre o particular. Quería glamour Zapatero? Non o vin así, entendo por que ven. Porque isto tamén un exministro galego, coruñés. Seino, pero penso que, bueno, hai declaracións máis ou menos afortunadas, cada un é dono das súas palabras. Eu penso que cando un é elexido ministro, un cargo de responsabilidade, que depende directamente dun goberno, un sempre pode decir que non o acepta, e é libre, dende o momento en que di que si asume unha responsabilidade, un compromiso solidario con ese goberno, para o bo e para o malo, salvo algúns elementos excepcionais, e, por tanto, quen te nombrou, ti sabes que as reglas do xogo político é que en calquer momento te pode cesar. Pero que lle parece? Desleal que se diga eso? Non, eu non vou a valorar se é máis desleal ou menos desleal, só digo que eu non utilizaría ese tipo de afirmacións, porque non creo que a ministra que o sucedeu, Ángeles Inde, se merezca ese tipo de calificaciones. É unha persona que eu si puiden tratar, máis que a César Antonio Molina, por razóns evidentes, si coincidín máis no Consello de Ministros con ela. É unha persona que ten unha gran formación, que o faría mellor ou peor como ministra, pero que ten unha gran cultura, que fala moitos idiomas, que é unha gran lectora, unha escritora, unha guionista, e unha persona coñecidísima no mundo da cultura. Pero había rumores de que antes de González Sinde petou unha porta de Miguel Bosé. Sabía desta anécdota? Non o sei, acábame de enterar, pero bueno, os runruns son tan grandes que non digo que non sexa certo. Bueno, é certo que ademais de César Antonio Molina, ademais de Pedro Solbes, hai unha serie de persoas vencelladas ao Partido Socialista que non falan precisamente ben da época de Zapatero. Imos lembrar algunhas desas declaracións. Arrepiento de haberme presentado a las elecciones y de haber estado en el segundo periodo de Zapatero. Su visión de la política económica y la mía eran distintas. ¿Se encontró muy solo? ¿En el gobierno? Usted, sí. Totalmente. Yo pensé que a un ministro, quien lo había nombrado, lo escuchaba. A mí hay cosas que no me gustaron, las formas, las maneras. Tendría que haber habido otra gente más preparada. Valenciano es un reflejo de la sinrazón a la que nos lleva la actual dirección del Partido Socialista. Pero el Partido Socialista es un partido que tiene una deriva ideológica desde hace una serie de años preocupante. Bueno, un pequeno exemplo, podíamos incorporar a máis xente, incluído o expresidente da Junta de Extremadura, por exemplo, co que estivemos falando hai poucos días. É normal que tanta xente tan vencellada ao poder este nestes momentos estructurando un discurso tan crítico co que está acontecendo no Partido Socialista? Non sei se é normal ou non, eu só podo dicir unha cousa. Ninguna desas tres personas foron ministro e embaixador por oposición. É dicir, non o foron porque se presentaron a un concurso de oposición e ganaron unha oposición. O foron porque hubo alguén, un goberno legítimo de España, que pensou en eles e eles aceptaron esa responsabilidade. Que despois queiran ser máis críticos ou menos críticos é unha decisión personal deles. Eu estou moi, é dicir, para min ten sido unha honra, sendo de onde son, ali do fin do mundo casi, do Fisterra, que alguén, sin eu estar en política, porque non o estaba, se acordase de min para ser secretario de Estado e despois ministro. Creo que é unha oportunidade, eu dedicaba a universidade, as miñas cousas, a miña vida, vivín unha experiencia que me parece interesante, con seus prós e con seus inconvenientes, e, polo tanto, inevitable como en todo, e noites felices e noites de moita amargura, pero eso forma parte das persoas e non vou sen que cuestione permanentemente o pasado. Tamén creo que eles son parte desa responsabilidade de gobernar. A menos eu o vexo así, para o bo e para o malo. E no que fixen mal, e se fixo mal no goberno Zapatero, creo que fomos do primeiro tamén, primeiros en decilo, que así pasou en Sevilla, con algunha compañeira máis de Consello de Ministros, e tivemos que ver como gran parte dos que agora critican, a quen criticaban, era os que fixemos o famoso manifiesto recoñecendo cousas que dende o goberno non se habían feito ben. Dice que non é o momento de falar do pasado, así que falemos do futuro e falemos tamén do outro militante destacadísimo do seu partido, tamén expresidente do goberno,
Felipe González, que menudo favor lle ten feito nos últimos días os dirixentes do Partido Socialista, bueno, pois suxerindo que se España o necesita, sería convinte proceder a un goberno de concentración entre as dúas forzas mayoritarias, proposta que foi inmediatamente contestada por Elena Valenciano e por Rubalcaba, como xa sabemos. Por que fai isto Felipe González? Pois tamén habría que preguntarlle, eu realmente non entendo que unha persona que loitou pola democracia en España, polas liberdades, que está a outro, digamos, na outra orilla de unha lei do aborto como a de Gallardón, por exemplo, intelectualmente, pode chegar a este tipo de afirmacións, porque unha cousa é pactar un determinado elemento da política económica, sei que fai falta, e ir xuntos en algo, e outra cousa é facer un goberno de concentración. Pero aparte, intelectualmente, penso que os modelos de gran coalición, porque todos pensamos en Alemania, son malos para a democracia. O pensei sempre e o vou dicir. Cando se crea a primeira gran coalición en Alemania no ano 1966, pois hubo varias personas, pero estaba pensando ahora porque é constitucionalista, en Jonathan Angioli, que utilizou unha frase que a min sempre me impactou moito. Cando lle preguntaron por ese goberno de SPD, era igual prácticamente, CDU e a socialdemocracia de Baviera, os demócratas cristianos bávaros, que lle parecía, el dixo, creo recordar casi textualmente, dixo algo así como, es unha versión plural del partido único. Certamente, a democracia é competencia, son ciclos de goberno. Ten que haber quen goberne e quen este na oposición. Si todos somos goberno e oposición... Pero hai máis partidos, ademais do Partido Popular e sí, Partido pero Socialista. os que non crían un sistema político. Si todos somos, a ver, goberno e oposición, como depuramos responsabilidades dentro do sistema? Nunca se equivoca ninguén, e de feito Alemania o está pasando, está pagando esa factura. Todas as últimas reformas da súa Constitución, as 50 e tantas, 54, 57 xa, que as últimas que queren facer reformas da Constitución, son precisamente para superar problemas que sempre se aprobaron cando había gobernos de gran coalición, que teñen que ver ca reforma estructural do país e tal. Pasaron dun federalismo cooperativo que paralizou o país con un Bundestag paralizado día a día, con unha economía empobrecida, a facer unha reforma para ter un federalismo competitivo, activo, é dicir, todo o contrario. Claro, pero non hai un problema cando xuntamos a Felipe González, xuntamos a Francisco Vázquez, César Antonio Molina, Rodríguez Ibarra, hai máis xente que está sendo crítica. Hai un problema xeracional, hai un problema de modelo de partido. Que problema teñe nestes momentos o Partido Socialista? Eu creo que hai dous problemas, efectivamente. Hai un problema probablemente de visión do Partido Socialista, pero sobre todo de recambios. É dicir, aquí hai persoas... xente que pretende seguir mandando? Bueno, ou ter influencias, non? E está pasando tamén ao presidente Aznar respecto do Partido Popular. É dicir, é un problema de os roles políticos nunha democracia nova, que ainda ten expresidentes relativamente xóvenes e con presencia pública, que o que din ten trascendencia na opinión pública deste país, e que, bueno, e que pretenden seguir xogando un papel dentro, indirecto ou máis directo, pero dentro da política activa. E isto produce impactos. Eu creo que os partidos políticos teñen que facer os seus procesos de adaptación á sociedade, non poden seguir sendo en España as máquinas políticas que se fixeron para a transición, teñen que cambiar absolutamente o seu diseño e a súa comunicación, a súa forma de traballar ca ciudadanía. Pero nesa xeración está tamén o actual secretario xeral do partido, o señor Rubalcaba. Claro, sí, está, e está... Necesita ser recambiado tamén? Bueno, parece ser que vamos a ter pronto, e eu creo que así vai ser, a posibilidade, por lo pronto, de poder elexir o noso secretario xeral e o noso candidato, ao menos a presidente do goberno, a través dun sistema de primarias. Sí, pero está esgotado o modelo Rubalcaba? Eu creo que o que está esgotado é o modelo tradicional do Partido Socialista e por eso se está cambiando. Representado en Rubalcaba? Unha parte probablemente sí, pero el tamén é parte dos cambios que se están a producir, é dicir, que hai unha parte de partido daquele é un pouco a herencia que se permanece, pero tamén como secretario xeral está posibilitando un tránsito que está a facer o Partido Socialista e que estou convencido que terán que hacer fronte a outras forzas políticas. Pois veremos quenes se presentan en primeiro lugar, pero creo que no meu caso non diría nada novo se digo que se presenta Carme Chacón, pois eu estarei probablemente apoiando o seu proxecto e o seu programa en pro a presentarse como candidata a presidenta do goberno. Cuestión distinta é ser secretario xeral do Partido Socialista, que aquí será un escenario diferente. Bueno, vamos a empezar a abrir un pouco a mesa, empezando por Domingo San Pedro, veña. Sí, bueno, boas noites, señor Camaño. Vostede, como secretario de Estado, foi un home clave na negociación do Estatuto de Cataluña, bueno, con aquela indicación para darlle ese cepillado ao texto que permitira pasar o filtro do Constitucional
e poder cumplir aquela promesa de Zapatero, non? De aprobaré el estatuto que venga de Cataluña. Logo demostrouse coa sentencia do Constitucional que ao mellor o cepillado non foi todo o contundente que tiña que ser, e gustaríame saber cal é a súa impresión, non? Que parte pensa de responsabilidade que hai en como se levou aquel debate, en como se fixo esa tramitación? Pois lamento en primeiro lugar que a dereita española non entendera, cando digo dereita digo en xeral, e incluso, se me permites, un certo nacionalismo español, se pode utilizar a expresión, para incluir algunhas persoas de dentro do propio Partido Socialista, en termos xerais, a probabilidade e a posibilidade que se estaba abrindo de pacificar as tensións territoriais, alo menos durante estes 30 anos máis, se se aprobara aquel estatuto. Un estatuto que, por certo, antes de que se pronunciara o Tribunal Constitucional, levou 4 anos aplicándose e non planteou ningún tipo de conflicto. Nin se rompeu a unidade de mercado, nin pasou nada do que se decía. Pero é verdad que hubo unha campaña de alarma absoluta contra cando o que ten o Estatuto de Cataluña é moi similar ao que ten o Estatuto de Andalucía, que ninguén recurriu, e que sigue vixente, e que parece que non lle molesta nin a ese nacionalismo español, por utilizar a expresión, mayoritario, se quere, nin tampouco a dereita española. Por lo tanto, aquí hubo unha batalla política de aproveitamento, de contra de desgaste do goberno, aproveitando tamén certas tensións internas do Partido Socialista. E se xogaron un tour de force. Que é o que creo que pasou e que é difícil de explicar? Despois o sainete do Tribunal Constitucional, quero lembrar, a primeira vez que se recusa un magistrado, outro que morre, en fin, o tempo que levou, pero o importante, para entendernos. No ano 78 España fai un pacto que se traslada á Constitución, pero que é un pacto político profundo, sobre todo con Cataluña e con País Vasco. A idea dese pacto, esencialmente tamén con Galicia, porque está na disposición, pero basicamente en termos políticos con País Vasco e con Canarias. E ese pacto di algo así como: non vos deixamos facer o voso estatuto, é dicir, o estatuto de Cataluña non o vai a aprobar Cataluña, o van a aprobar os representantes de España no Congreso, como así é. Por tanto, non o aproba Cataluña, non o aproba o País Vasco, vámoslo a poñer desde Madrid, pero a cambio deso, para que teña que ser un diálogo e non unha imposición, os territorios, os cidadáns desos territorios podrán ter un referendo. Por lo tanto, Cataluña non pode aprobar o seu estatuto, pero os cidadáns, se consideran que é unha imposición, si poden rexeitalo. E ese era un pacto. E era o pacto que tiñamos desde a entrada en vigor da Constitución. E que é o que pasou agora? Pois que os cataláns puxeron en marcha o pacto, igual que o fixo Ibarretxe no seu momento. Abriron unha iniciativa, o presentaron no Congreso dos Deputados, unha foi rexeitada, e ali morreu, outra seguiu a súa tramitación e foi aprobada pola maioría absoluta do Congreso e do Senado. É dicir, non polos cataláns. O Estatuto de Cataluña non foi aprobado polos cataláns, foi aprobado polos diputados do Congreso e do Senado, que son de toda España, por unha maioría absoluta. Frente a eso, se lle somete a referendo. E a eles, debido ao cepillado, pois non lles gustou moito, pero van os cataláns e din, nos vale. Vamos a querer convivir con isto 30 anos máis. E frente a eso, a dereita española decidir a un Tribunal Constitucional con argumentos que viraron nesa mesma sentencia, como a posibilidade de someter a control de constitucionalidade un preámbulo, cando tiña dito reiteradamente que os preámbulos das leis non son controlables por un Tribunal Constitucional, e algunhas outras cousas. Que provocou eso? Pois que un cidadán catalán pense da maneira seguinte: eu cumplo a miña parte do trato, sigo todo, e de repente mo impoñen, solo que por vía indirecta, a través dunha sentencia constitucional. Pensa que ten razón Mas? No, Mas non ten ninguna razón, ni son partidario da secesión en ningún caso. Pero eu creo que temos que... Está planteando todo este discurso creo que Cataluña... para explicar a reacción que se está producindo en Cataluña. Creo que Cataluña... Nese sentido, claro. entende, justifica o proceso aberto por Artur Mas? No. Eu creo que abrir un proceso como fixo Artur Mas, eu non participo porque está fora da Constitución, pero sí creo que o que está intentando gran parte de Cataluña é buscar un novo acomodo, que se quebrou ese día ca sentencia do Tribunal Constitucional. Pero se vostede fora presidente do Goberno de España, o día 9 de novembro se produce esa consulta, que insisten que se vai producir, se vostede fora presidente do Goberno de España, que faría? Pois eu creo que a consulta é ilegal. Primeiro, non se pode producir no senso de que hai que ter o censo electoral, é dicir, un referéndum non se pode producir sin a colaboración do Estado, porque entón non é tal referéndum, pode ser unha consulta, pero non é unha consulta referendaria, non me preocuparía. E se utilizan o sistema das eleccións plebiscitarias, que é unha das fórmulas que utiliza tamén
Artur Mas, pois haberá un resultado electoral que haberá que ver calé, pero eu negarei, desde logo, sempre que son a manifestación de, digamos, a secesión, porque eso non é un pretendido dereito a decidir, eso chámase dereito tradicionalmente a secesión. En democracia nadie ten un dereito a decidir, porque o dereito por definición xa está decidido, senón non é dereito. Esta é outra das grandes trampas do discurso intelixente que están a facer desde Cataluña. Non pode vostede ter un dereito a decidir, no, Canadá, sí, claro, pero Canadá primeiro decidiron se vostede ten dereito a decidir, e o seu tribunal decidiu que sí. Escocia, primeiro decidimos se tes un dereito a decidir. En democracia non hai dereitos divinos. Entende o punto de vista distinto que están manifestando algúns militantes do PSC, que incluso parecen dispostos a provocar unha fractura dentro do PSC? Estou falando de Joaquín Nadal como exponente máis selleiro, digamos. A min personalmente pareceme que a proposta federal que está a facer en termos xerales o PSC é razonable, que pode atender perfectamente as preferencias da gran maioría. Están a favor da consulta, sí, de que se faga consulta. Sí, porque ca consulta hai un gran debate, non? A debate en Cataluña é se a consulta leva necesariamente a un proceso de secesión e de negociación dunha salida independentista para Cataluña, polo contrario, é só unha manifestación da opinión de Cataluña nun determinado momento que mellor se pode reiterar dentro de 10 anos e só é un indicador, un termómetro. Nese gran debate tamén está a sociedade catalana, pero creo que é un debate enganoso, porque ao final a presión de Esquerra Republicana, a presión dos movementos máis nacionalistas e independentistas arrastra a posición que algúns sectores do PSC queren manter como fórmula intermedia. Vostede nacionalista, segundo din algúns dos seus compañeiros de partido? Claro, eu son un federalista convencido, que teño sentimento nacional como moitísima xente, porque creo que todo o mundo temos sentimentos de pertenencia, e eu son galego e polo tanto teño unha identidade galega, pero teño unha identidade española, teño unha identidade europea, e como bo federalista o que espero é poder conxugar estes tres sentimentos e nunca ter que decirlle ás miñas fillas tes que elixir entre ser galega ou ser española. Sencillamente vive e disfruta da riqueza de todo ese universo cultural, de todo ese universo, no noso caso, de linguas, que é España, Europa e que é Galicia, porque non hai que olvidarse das tres dimensións, disfruta ou intenta administralo interiormente. O sea, que non se siente unha ocupa dentro do PSOE, como foi calificado por alguén? Non, pero bueno, estas cousas, en fin, hai que escoitalas a veces, cada un ten os calificativos e as visións que ten, e de feito, como universitario teño feito, escrito reiterados traballos sobre federalismo, onde calquer lector atento pode saber cal é un pouco a miña posición desde o punto de vista das estructuras e dos acomodos estruturais dos estados que poden ter múltiples nacións, que é unha cousa distinta a ser nacionalista, recoñecer as identidades nacionais das comunidades interiores dun estado. Manuel Lago? Eu queria facer unha pregunta a Garimoso, porque eu escoito a Fran Camaño e estou de acordo con el. Escoito, en moita parte do discurso, escoito a Elena Valenciano arremeter contra a reforma laboral, pedir a ruptura do concordato co Vaticano e defender unha política anti-austeridade, e estou de acordo con ela. Cando escoito o Partido Socialista facer un discurso cando chegan as eleccións e está na oposición dende a esquerda, pois digo, mira, o Partido Socialista defendendo a oposición de esquerdas, por que, Fran Camaño, non é posible gobernar, ti estiveches no Consello de Ministros, por que non é posible gobernar co que se promete? O sea, cal é a sensación que ten un ministro, ti no teu caso, cando faz un discurso como o que estás facendo aquí, e logo cando chega o tempo de gobernar, tens que facer o contrario, o faz o contrario do que prometiches. Donde está cómodo un militante socialista? É claro que no noso caso, na experiencia do goberno de Zapatero, tivemos que gobernar, sobre todo na segunda etapa. Na primeira non diría tanto. Eu creo que na primeira... O concordato coa Santa Sede, lonxe de ser denunciado, foi alimentado. Estamos de acordo nese punto. Estamos de acordo e non vou a discutir. Ou baixar impostos... Sempre se comete... Ou baixar impostos de esquerdas. Pero realmente, unha paréntese nada máis. Vostede cree realmente que se mañá volve gobernar o Partido Socialista vai denunciar o concordato coa Santa Sede? Hombre, eu creo que era máis difícil no seu momento salir da guerra de Irak que se fixo. É dicir, non vexo por que non. E non pasa absolutamente nada. Non pasa absolutamente nada. É dicir, no caso do concordato, das medidas que se poden tomar con absoluta naturalidade, denunciar un tratado internacional e esperar que nova negociación se pode facer del. Eu creo que é urxente e que é imperioso facer. Pero non só por un problema de liberdade religiosa, se un é máis laico, menos laico, sino de convivencia tamén. É dicir, non é normal que unha profesora de religión nun centro pagada con cartos públicos non sexa posta
pola administración que todos pagamos, sino, digamos, por unha organización allea ao poder público que a financia. Todas estas cousas hai que sacalas do noso país, porque son elementos de singularidades. Incluídos os funerais de Estado, como se apuntou Sí, cando foi a morte eu son contrario a que haxa funerales religiosos. Gústame, son moi laico nesto, teño que reconocer, e polo tanto gústame que nos eidos públicos se respete o máximo posible por parte dos poderes públicos unha certa neutralidade. E eu sei que iso é moi difícil, e cando se fai política, que era a pregunta que se me facía, claro, sí. É moi fácil dicir eu sou laico hasta que hai que ir ás festas do pueblo na procesión. Pois para completar a pregunta de Manuel Lago, que como todas as que faz son moi oportunas, ata que punto están en campaña nestes momentos? Para decir estas cousas. O Partido Socialista? Claro. O Partido Socialista ten activada unha campaña evidente, pero máis que falar destas cousas falamos de Europa, non? Que son as que realmente están... Bueno, falan de todo. Sí, sempre se fala un pouco de todo, pero a preocupación, e ademais a min creo que nesta vez sí que nos xogamos moito en Europa, de verdad a gran preocupación é primeiro transmitirlle á cidadanía que supón Europa, cousa que non é nada fácil, nin sempre acertamos en facelo, e o que nos xogamos nela. Pero a pregunta de Manuel, por que non se acaban aplicando as medidas que se anuncian dun xeito contundente cando están na oposición? Porque hai exemplos moi paradigmáticos, como pode ser a relación ca Iglesia Católica, pero hai moitos outros exemplos, a política fiscal, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, eu creo que hai dous tipos. A política fiscal, é dicir, hai que ir materialmente, por buscar algún tipo de explicación. Un ten un programa electoral, gana unhas eleccións e empeza a executalo. De feito, unha das primeiras cousas que fan os secretarios de Estado de Relacións coas Cortes é coller o programa e traducilo en disposición, é dicir, cantas leyes hai que levar ao Congreso, cantos regulamentos ten que aprobarse noutro lado, é dicir, darlle forma xurídica ás propostas que se fan. E esa tarefa a min cóstame, porque si estaba, porque era o secretario de Estado que se fixo. E, por lo tanto, se iban colocando riba da mesa dos secretarios os traballos e as posibilidades dos cambios a facer. E aí hai un orden de prioridades. É evidente que non vas... Pero a política son prioridades, non? Claro, hai un orden de prioridades. O sea, as prioridades finalmente determina a política. Quero recordar a do goberno Zapatero. A primeira, porque o había dito, ademais, vai ser salir da guerra de Irán, fixos inmediatamente. Facer unha lei de violencia de xénero, fixos inmediatamente. Facer a lei do matrimonio entre persoas do mesmo sexo. O desgasto social que provocou aprobar esa lei era xusto como para levar o día seguinte. Sí. Houve desgaste social. Eu recordo unha manifestación con obispos por primeira vez na historia en Madrid con cerca de 1 millón de persoas, non? E a opinión pública non era como xo que vive con naturalidade. Gobernar tamén é administrar tempos e situacións. Non só porque as promesas varían cos tempos e as preferencias da cidadanía tamén, e iso é a grande dificultade disto. Por exemplo, eu creo que o gran problema que ten a lei que promove Gallardón neste momento é que é unha lei que, inda que o prometeran, está desfasada respecto da realidade ou do sentir mayoritario da cidadanía, e inda que eles tiveran a impresión, cando falaron deste tema, de que tiñan eles razón e non a lei de Zapatero. Estas cousas tamén... A ver, Julio Sequeiros, brevemente, unha pregunta, por favor. Mira, yo tenía que hacerte dos preguntas. La primera es la siguiente. No me hacéis ni caso, ¿no? Esto es... Así rápido. Mira, vamos a ver. Yo al Partido Socialista lo veo enormemente despistado. Primera afirmación. Yo creo que pasó por una época, que sería la primera parte de la legislatura de Zapatero, en la que se preocupa por cuestiones, llamémosle transversales, que afectan a las desigualdades, o sea, todo lo que podía ser la tercera vía de Tony Blair, Anthony Giddens y compañía, ¿no? Y que se encuentra de bruces con la crisis económica, se pega un morrazo absolutamente descomunal, y que tiene que echar mano de la vieja agenda, en donde pues había términos como la clase obrera, lucha de clases, si me lo permites, salarios, productividad, es decir, todo lo que tenía que ver con la base real de la economía, y no con una superestructura, digamos, transversal que afectaba a todas las clases sociales. Y se encontraron completamente desnudos. El emperador quedó completamente desnudo. Entra la derecha con toda la, o sea, mucho más pragmática, con la adecuación a la realidad, y el Partido Socialista, que es la segunda etapa, se agarra al programa de la derecha sin ofrecer algo que sea, bajo el punto de vista sustantivo, que sea diferente. Es decir, simplemente, digamos, lo que está proponiendo hoy el PSOE en España y lo que está proponiendo, por ejemplo, para las elecciones europeas, o sea, todo lo que serían los partidos socialistas europeos, es lo mismo que está ofreciendo la derecha, excepto con un ritmo más suave, si quieres. Por lo menos esto es lo que yo percibo que se ve en la calle. ¿Cómo interpretas esto?
Pois, personalmente penso que non é o mismo o liberalismo económico que a socialdemocracia, que non é o mesmo a defensa dos servicios públicos e dun determinado tamaño do Estado que a supresión de servicios públicos e a reducción do tamaño do Estado, que non é o mismo unha determinada visión da comunidade política, das libertades e dos dereitos das persoas, que unha visión onde a comunidade pinta moito menos e o individualismo pinta moito máis. E é certo que a izquierda europea ten que replantexar moitos dos seus fundamentos e recuperar, é dicir, parte do camiño perdido, no xeito de que o abrazo do socialismo co mercado foi a máis, e eu creo que iso foi malo para os partidos socialistas. Unha cousa é convivir co mercado nunha sociedade avanzada e outra cousa é abrazalo, e quizá a socialdemocracia perdeu credibilidade na maneira en que abrazou en exceso. Pero como se loita contra ese mercado? Pois se nota plantexando novas ideas arriba da mesa e levándoas a cabo. Claro, porque sempre se falan alternativas, pero despois cando se concreta... Cales? Pois, por exemplo, propoñendo unha reforma fiscal en Europa e en España, profunda, seria, donde, de verdad, non só teñan que tributar as rentas de traballo, que as que están tributando hoxe preferentemente, tomando medidas contra o dumping fiscal interior dentro da propia Unión, tomando medidas en relación co mercado exterior, porque claro, nós mesmos como cidadáns europeos, que ao final somos unha cidadanía envellecida e sin recursos naturales que explotar, porque esa é a nosa situación nun contexto global, e é o que somos, vamos a comprarlo todo a 100 e pensamos porque é máis barato, pero o que fixo un xoguetiño de todo a 100 que vale €1, probablemente ese xogueto fixe unha rapaza que ten 7 anos e traballa 14 horas. Por tanto, canto valen as cousas a parte do seu custe no mercado? Cando Europa tiña un discurso ético de seu, cando Europa tiña e defendía certos valores, como eran no ano 45, que o traballo non é unha mercancía, e dai nace a OIT, Europa creciu, estivo unida e mellorou as condicións de vida. Iso é o que temos que facer a izquierda europea. A ver, moi brevemente, por favor, porque estamos fora de tempo. Claro, escoito a Fran Camaño, ademais temos, bueno, pues unha certa relación. Cústame decir o que vou decir, concordo co que escoito, que sucede que, claro, se é así, por que apoiaste esa Constitución Europea? Porque, claro, na Constitución Europea do ano 2005 íbamos ser os primeiros con Europa, non? Sabemos que despois, afortunadamente, en Francia e en Holanda dixeron que non, porque senón tiñamos xa esa Constitución que consagra o dumping fiscal, que consagra a primacía absoluta do mercado, como consagrou Maastricht no ano 92. En segundo lugar, se é certo que hai que incrementar a presión fiscal sobre os rendimentos de capitales sobre os que máis teñen, por que no ano 2008 o Partido Socialista eliminou o imposto sobre o patrimonio? Por que se negou o Partido Socialista e houbo, lembro, pois moitas iniciativas do BNG no Parlamento nese sentido, a eliminar a SICAV, que tributan o 1% e que ademais pois unha fonte, non? É unha porta para a fraude fiscal. E claro, non temos recursos naturais, na Galiza temos recursos naturais. Claro, nos producimos moita electricidade, vai para fora e aquí pagamos o mesmo. É dicir, hai moitas cousas, casi como confesión, Fran, arrepínteste de ter apoiado a reforma do artigo 135 da Constitución? Claro, porque agora é moi fácil facer toda esa campaña, pero o artigo 135... Esta reforma que sacraliza, digamos, o claro, é que esa reforma que sacraliza é precisamente a ortodoxia neoliberal na Constitución. E que acometeuse en 5 minutos, por certo, parece ser, nunha chamada telefónica. A mí non me gustou o procedimento da reforma. E o contido? Podo decir, ademais, nunca o dixen públicamente, pero outro día, falando con Paco Jorquera, ele estaba tamén nesa votación, e lle contaba un pouco a anécdota, non? Os membros do goberno enterámonos sentados no escano de que se iba a facer esa reforma, no escano do Congreso, no momento en que anuncia o presidente do goberno. Que lealo, presidente, non? No, bueno, explico ahora, porque eu supeno 3 minutos antes, porque foi un chamado para saber que iba a haber esta situación e este cambio. Pero Rajoy sabía o de antes. Estaban neso, por iso tardaba en entrar. Quero lembrar que o decreto do que iba a falar o presidente do goberno era un decreto lei de sanidade. Nada tiña que ver con isto, e a gran sorpresa era porque o presidente iba a asumir unha intervención en materia de sanidade. Pero isto que está contando ten certa gravidade, que comprometa a un grupo parlamentario na reforma da Constitución, a primeira que se acomete. Agora, por tanto, na forma, non estou de acordo, e o vou a decir, non pero creo... neste caso a forma non é o fondo? Non, porque pasa unha cousa, o mismo que está escrito no artigo 185 da Constitución leva aplicándose en España 10 anos antes. Sí, pero... É dicir, a mí sorpréndeme moitísimo o discurso do principio de estabilidade e as consecuencias da estabilidade presupuestaria son de agora,
como ti moi ben dis, estaban na Constitución Europea, pero están antes. Está no Pacto de Estabilidade. E está na Lei Orgánica de Estabilidade. Pero a pregunta de Carlos é moi concreta. Non engadía nada a situación. A pregunta de Carlos é moi concreta. Se hoxe estivera na mesma situación que daquela, que votaría o mesmo que votou? É que non me podo poñer nesa situación porque sei o que pasou. É dicir, a min non me gusta o procedimento en que se procedeu a modificar unha Constitución tan rápido dun día para outro. Que foi o que traduxo do alemán ao español? Non se traduxo, certamente non. Non, a chamada, digo. Aí foi tarde. A chamada de teléfono. Parece que foi tarde. Non sei, non teño a cousa interna. E alguén rifou a Zapatero? Sí, por suposto, foi inevitable, non? Alguén tivemos que decir que non estábamos Pero vostede, por exemplo, tivo ocasión de decir a Zapatero que non me parecía a forma máis tal. De feito, cando se me comunicou que se iba a cambiar a Constitución, dixen, home, estamos en unha brincadeira, é dicir, non o fixemos ao principio, entre outras cousas, buscaron un constitucionalista para ser secretario de Estado de Relacións coas Cortes para levar adiante a prometida reforma da Constitución, todo aquilo da corona, poñer as comunidades autónomas no tal, e xa avanzado a ese período da legislatura, de repente que vai haber unha reforma da Constitución, pois un realmente se sorprende. Pero si entendín unha cousa, era as razóns do que nos xugábamos naquel momento España. Pero non era unha peaxe, como decía Manolo Lago, imposto? Eu creo que era unha opción, non digo imposta, pero sí de supervivencia económica dun país. E política. Claro, e aí un ten que novamente decidir, como a min foi cando dixen esta grieta, dixen moi ben, pero os motivos son demasiado pesados e a decisión é dun presidente dun goberno. Bueno, vamos rematar con Pablo, veña, rapidinho, asiña, por favor. Do meu negociado, porque já teño que facer do meu negociado como profesional da Xustiza, como foi ex-ministro de Xustiza, todo este conxunto de reformas que fixo Gallardón, que levou adiante ou que está levando adiante, e as que están proxectadas, que algunhas son incluso peores, non? Sinaladamente, as tasas xudiciais que supoñen unha terrible involución, e son inconstitucionais premeditadamente, ademais, e que alonchan terriblemente a xustiza dos cidadáns. A reforma do Consello Xeral do Poder Judicial, que supón o menoscabo, unha volta de tuerca máis sobre o menoscabo da independencia do Poder Judicial. A reforma dos partidos judiciais, que xa todos escoitamos as reaccións que provocou. A reforma da xustiza universal, que vai permitir escarcerar narcos, que se fixo técnicamente de forma deplorable, ademais, que se podía ter feito de moitas outras formas. Todo este conxunto de reformas concitaron o práctico unanimidade, rexeitamento de todos os operadores xurídicos, asociacións de xuíces, de esquerdas, de dereitas, progresistas, conservadoras. Todo isto obedece, na túa opinión, a un plan? É dicir, hai algún plan detrás desto por parte do ministro que eu lle chamo de injustiza, é o meu favorito deste goberno, ou é mera improvisación, o carácter, digamos, original e improvisador que ten este ministro? Brevemente, por favor. Sí, moi brevemente. Eu non lle coñezo ningún plan operativo feito público de reforma ou transformación da xustiza. Outros ministros no pasado o fixeron, que eu sepa, Gallardón non o ten feito a lo menos público, e por tanto son pezas un pouco caóticas e desconexas que van afectando a sectores distintos con solucións que moitas veces son incoherentes entre sí, que é o máis preocupante. Un pode facer un diseño da xustiza que non é o que máis lle guste aos operadores xurídicos, pero polo menos tes un diseño, e que aquí o problema é que máis que un diseño imos de sobresalto en sobresalto, non? Quero acabar cos xuíces estrela da Audiencia Nacional, vão poñer 3 instructores. Alguén pensou que supón que un asunto teñan que tomar a decisión 3 instructores? Intervimos o teléfono, non o intervimos. É que se nos van escapar os delincuentes máis que a reforma da xurisdicción universal. É dicir, son medidas que non son explicables e por eso reaccionan, digamos, todas as áreas da xusticia porque non entenden absolutamente que se persigue con todo. Bueno, pois estamos rematando xa, temos ainda que falar dese suceso que tiña lugar onte en León, ese asesinato de Isabel Carrasco, pero para rematar esta conversa con Francisco Camaño, quería preguntarlle por outro excompañeiro de gabinete ministerial. Estou falando de outro galego, estou falando de Xosé Blanco. Hoxe mesmo un partido galego, Compromiso por Galicia, pediu a súa exclusión da lista electoral das europeas, bueno, como consecuencia do seu paso polo Ministerio, coincidindo co accidente de Angrois, e non somente con eso, sino tamén con eses sobrecostes brutais que, polo que parece, levaron consigo a obra do AVE. Que lle parece? Tería que desaparecer desa lista Xosé Blanco? Bueno, en alguna medida pronunciei-me, a menos sobre o de Angrois xa fai un tempo, e non teño problema volver a reiteralo, tanto nun aspecto como noutro. Vivimos nun estado
no que efectivamente existen responsabilidades políticas, non? E tamén existen responsabilidades que se depuran nos tribunais de xustiza. A responsabilidade política xeral dos goberno de Zapatero e dun ministro dese goberno veuse cando se perden unhas eleccións. A sociedade española lle dixo, mire, vostedes non poden seguir gobernando, pero iso non incapacita a ninguén que está no pleno uso dos seus dereitos civiles e políticos que se decía, por tanto, como un ciudadano máis nos seus dereitos e libertades de poder formar parte dunha lista dun partido político, presentarse unhas eleccións. Outra cousa é que algúns consideren que non o deben votar, ou que o contrario, sí o deben votar. Pero con respecto a Angrois hai un auto demoledor, vostede sabe moito máis que a min desa historia, pero o auto do pasado venres do xuiz que investiga o accidente de Angrois é para ponerse a temblar directamente, con esa imputación de altos cargos de Adif e de Renfe. Eu non sei se eso, extende as responsabilidades políticas a quen estivo naquela etapa. Podemos xugar sempre neste escenario de desconfusión. Se a responsabilidade judicial extende a dimensión da responsabilidade política sobre quen non está xa gobernando, é moi difícil de que concepto de responsabilidade política estamos a facer. Que eu sepa, o concepto tradicional de responsabilidade política é de quen está nun cargo político e se lle pide o seu cese porque está exercendo tareas de goberno, cousa que eu creo que neste momento Pepe Blanco non está exercendo, e polo tanto, que responsabilidade política se lle pide? Polo pasado, se responde tamén políticamente. É dicir, hai mecanismos de responsabilidade política, están aí, pero non se poden poñer en marcha con que non ten ningún cargo político. Pero poñamos un exemplo para rematar, porque non quero liarme máis con esta historia. Imaginemos que hai unha sentenza final que decide que houbo decisións que se tomaron no Ministerio de Fomento que están relacionadas co accidente, que é unha das teses que se está manexando nestes momentos no auto do xuiz. O ministro de Fomento que tomou esa decisión estaría validado, digamos, para seguir exercendo unha responsabilidade pública, ainda que non tivera que ver ca que tivo no seu momento. Acabas de facer unha afirmación moi interesante, que tomou esa decisión ou non. Por que presumimos que a tomou? Porque era ministro de Justicia se a tomou. Un ministro de Fomento, un ministro do que sea é responsable de calquera actividade delictiva que se faga. No, pero estamos falando do cambio de proxecto, supoño que algunha responsabilidade había Ou na foi cúpula do Ministerio. valorado por la empresa DIF, polos técnicos do Ministerio, pero esa responsabilidade chega directamente, falo penal, a un ministro. É política, insisto, tería que dimitir no caso. Se é política, non está ocupando ningún cargo público de goberno, que é onde se exixen as responsabilidades políticas. Cuestión distinta é que os cidadáns libremente en democracia decidan votar ou non votalo e teñan argumentos para votar ou para non votar. Non sei se me explico. Cando hai corrupción en Valencia, todos podíamos entender que o goberno de Camps era un goberno implicado claramente en episodios de corrupción. E eu podo criticar que volvera a ser elexido pola ciudadanía, pero hubo cidadáns en Valencia que volveron a elexir co seu voto democrático a esa persona. Eu podo ter a miña opinión particular, podo incluso cuestionar algúns efectos que produza a democracia, podo chegar a eso, pero é o sistema que temos. O que non debo de confundir todos os planos, e o mellor nestes casos se están confundindo demasiados planos. É o único que podo venir de manifesto. Francisco Camaño, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Moitas cousas no tinteiro, teremos ocasión de falalas no futuro. Moitísima sorte, moitísimas grazas, como decía, por acompañarnos esta noite. Imos facer unha mini pausa de publicidade, porque enseguida temos que falar da última hora, dese terrible suceso que tiña lugar onte en León, ese asasinato da presidenta da Deputación de León e do Partido Popular nesta provincia. Enseguida voltamos. ¿Ahora qué hacemos? ¿Lloramos la muerte de Isabel Carrasco? ¿Cuántos españoles se han suicidado por la calidad de vida que ellos nos dan? Lo que ha pasado con Isabel Carrasco era predecible. No con ella en concreto, sino con casi cualquier político de ahora. Prefiero no comentar, pero el que siembra vientos recoge tempestades. Pues miren, no siento pena por su muerte. ¿Qué queréis que os diga?